Mañá está previsto que pasen a disposición xudicial en Muros os 11 detidos nas últimas horas en relación co alixo de máis de 3.500 kilos de cocaína que descargaran na praia de Cabío e atoparan logo na Pobra do Caramiñal. 11 detidos que se suman aos 3 suramericanos que supostamente trouxeran a droga dende o continente americano e que xa ingresaron en prisión. Pouco a pouco trascenden máis datos. A operación artellouse dende o Salnés. A descarga e distribución estaría a cargo dun grupo da Arousa e os que se pensa son os propietarios da droga, que serían de Cambados, aínda non foron detidos. Boas tardes, benvidos ao Galicia Noticias deste xoves 25 de setembro. Outro caso relacionado coa droga, este moi vistoso no seu día, xa ten resolución xudicial. Falamos daquel home que prenderan nun hotel de Vigo, se lembran, despois de tirarlles cocaína aos policías que ían detelo. Chegou a un acordo coa acusación esta mañá, polo que o condenan a 3 anos de prisión, aínda que non entrará na cadea, se cumpre unha serie de requisitos que logo lles detallamos. Os axentes chegaran a inhalar a droga de xeito accidental e precisaran atención médica. E a Policía Nacional pechou a investigación sobre aquela liorta multitudinaria acontecida en Ribeira cando se celebraba unha pedida de man o mes de xullo pasado. O enfrontamento entre as dúas familias saldouse cun falecido, unha decena de feridos e finalmente son 15 as persoas detidas. Remata así unha investigación moi complexa e laboriosa na que foron fundamentais as cámaras de seguridade e os vídeos gravados por testemuñas presenciais dos feitos. Vexan agora o que xulgaron hoxe en Ourense porque o mellor coñecen algún caso próximo a vostedes. Uns presuntos caloteiros, os que acabaron pillando, acudiron á casa dunha anciá de 92 anos cun pretexto comercial, neste caso un aparello para mellorar a calidade da auga da villa. A cousa xa non empezou ben porque lle cobraron 2.600 euros por un aparello que se pode adquirir por menos de 200. Pero a cousa non quedou aí. Escoiten. Enganárona co pretexto da venta dun purificador de auga, conseguiron que lles fixese, que acompañaron a facer retiradas de diñeiro, incluso pediron unha tarxeta bancaria e despois utilizaron esa tarxeta bancaria e a espaldas da víctima, pois lle levaron bastante diñeiro, cerca de 70.000 euros. E vexan tamén a imaxe que tomamos esta mañá nun colexio de educación infantil e primaria de Lugo. Ese tramo de muro do colexio Casás tirouno un coche que sufriu un accidente coa sorte de que non foi durante a xornada escolar, senón esta noite pasada. O impacto, como imaxinan a raíz das imaxes, foi realmente forte. Se chega a ser a hora da saída dos nenos ou cando teremos os nenos, pois que podería suceder? Elementalmente dicen que o condutor foi porque estaba indisposto. Claro, iso é unha cousa que non se pode prever, o sea, é unha cousa imprevisible e pode suceder a calquera. Os 11 detidos en relación co alixo de cocaína que apareceu na Pobra do Caramiñal pasarán mañá a disposición xudicial. Son supostamente os encargados con diferentes roles de organizar o traslado da droga por mar e a operativa en terra, pero non os donos da cocaína. Todo se argallou dende Cambados, pero estendeuse como unha marea negra a un lado e a outro da ría da Arousa, polo Salnés e polo Barbanza. 18 rexistros e 11 detidos en Cambados, Sanxenxo, Vigo, Ribeira, na Pobra, en Outes e en Noia, cada un co seu rol. A falta de información oficial, que tardará aínda unhas horas ou uns días, no Salnés estarían os encargados de recibir a droga no mar e levala ata terra, os do Barbanza de recollela na praia e gardala. Esta foi a parte que fallou. A policía recuperou máis de 3.500 kilos de cocaína ás poucas horas da descarga, porque estaban sobre aviso. A metade da droga quedou ciscada no medio da vila, nunha mala manobra durante a persecución policial. A outra parte apareceu nun sor abandonado, tapada cuns plásticos de mala maneira. E os 3 supostos tripulantes da narcolancha vagaron pola Pobra facéndose pasar por peregrinos. Foron os primeiros en caer.
O que non se localizou de momento é a narcosomerxible. Non sorprende porque as propias organizacións se encargan de facelos desaparecer, normalmente no fondo do mar. Faltan tamén detencións, como mínimo as dos verdadeiros donos da droga, que segundo as pesquisas policiais serían tamén de Cambados. Son os que adiantan os cartos e tamén os que máis se lucran cando a mercadoría chega ao mercado negro. Os arrestados ata agora serían os peóns. A maioría están relacionados coa descarga, pero hai dous nomes que destacan, dous empresarios con negocios náuticos en Cambados e en Ribeira, Moncho Pistolo, das vellas glorias, e Pablo Linder, das novas xeracións, pasado e presente unidos na Operación Saona, que segue aberta e baixo segredo de sumario. O acusado de esparexer cocaína na cara de dous policías nun hotel de Vigo cando ia ser detido quedou finalmente en liberdade. Foi logo de recoñecer os feitos e aceptar unha pena de conformidade de 3 anos de cárcere por un delito de tráfico de drogas. Non entrará finalmente en prisión se comeza un tratamento de desintoxicación e non delinque nos próximos 3 anos. O acusado recoñeceu os feitos durante o xuízo que se celebrou na sección quinta da Audiencia Provincial de Pontevedra con sede en Vigo. A Fiscalía pedía para el 5 anos de cárcere, pero modificou a pena. Entende que era consumidor, introduce atenuante por drogadicción e rebaixa a 3 anos, que non terá que cumprir se comeza un tratamento para desintoxicarse. Cambiou a máis o delito de atentado polo de resistencia por propinarlles puñadas, patadas e dentadas cando ían de telo e unha multa de 150 euros. Os feitos remontanse ao mes de marzo, cando os axentes acudiron a un hotel de 5 estrelas de Vigo onde pasara a noite. Non quería abandonar o cuarto, malia que xa llo pedira a dirección do establecemento. O agora condenado tiña unha bolsa de cocaína que agochaba nos pantalóns. Tragou parte dela e a outra tiroulla á cara dos dous policías. Conseguiron recuperar parte desa droga, uns 100 gramos, que tería un valor de 31.000 euros, polo que é condenado tamén por un delito de tráfico de drogas. A condena foi ditada xa en sala e é firme. Nas últimas horas houbo unha liorta en Carballo que rematou cun suposto acoitelamento. Paula Cantelar, contanos, que se sabe exactamente deste suceso? Pois, Raúl, o certo é que ata este momento non hai detención, sigue a investigación aberta, así que, polo tanto, non trascendeu moita máis información. Sí que sabemos que esa liorta se produciu onte ás 4 da tarde nesta zona verde perante a Igrexa da Milagrosa, tamén dun supermercado moi próximo á avenida principal deste barrio, a avenida do mesmo nome, a avenida da Milagrosa. Así que sabemos que era unha parexa dun home e unha muller os que portaban un coitelo e ameazaban a outro home alleo a eles que se intentaba defender cunha cadea, pero que rematou tirado no chan, ferido e trasladado en ambulancia. Como decimos, non se sabe moita máis información, descoñécense de forma pública as causas, tamén a relación entre estas tres persoas. Interviron en primeira instancia a Policía Local, pero tamén, como dicimos, é a Garda Civil a que investiga nestes momentos as causas, as relacións e que puido pasar entre esas tres persoas. Bien preparados, a estilo Kung Fu. Pois aquí nunca pasa nada disso. Ademais, sábelo ben, se empezas a darlle para atrás, mira se houve algún follón aquí. Aquí nunca houve follóns. Isto foi un caso aislado. Non foi un caso de dicir que haxa peleas seguidas. Aquí non hai peleas. Mira os domingos de feira, porque aquí hai moita xente de Dios, e nunca ves unha pelea. Entendes? Nin discuten, ni nada. Cada un anda ao seu e xa está. Está pechada a investigación da Policía Nacional sobre a liorta multitudinaria acontecida no pasado mes de xullo en Ribeira, cando se celebraba unha pedida de man. O enfrontamento entre aquelas dúas familias saldouse cun falecido, unha decena de feridos, e logo de rematar coas distintas fases de identificación, 15 persoas detidas. Este e outros vídeos foron obxecto de visionado da Policía Nacional durante todos estes meses. Trataban de identificar as persoas implicadas na violenta liorta que se ven nas imaxes. O enfrontamento entre dúas familias que celebraban unha pedida de man en Ribeira o pasado 1 de xullo. A pelexa entre os Ventos de Santiago de Compostela e os Borja de Ribeira acabou co atropelo mortal do tío do noivo e con outro familiar ferido moi grave por lesións de arma branca. O mesmo día da liorta detiveron 6 persoas na peaxe da P9 á altura de Teo, todas da familia Compostela. Entre elas o irmán do falecido, que está en prisión investigado por homicidio involuntario ao ser considerado autor do atropelo. Días despois, 6 novos detidos súmanse á investigación. Desta volta son membros da outra familia, residentes no poboado da Conlleira, en Ribeira. Un deles ingresou no cárcere acusado de golpear cun machado un dos participantes da liorta.
As investigacións non quedaron aquí. As cámaras de seguridade e novos vídeos gravados por testemunhas cos seus teléfonos móviles levan a policía a deter nas últimas semanas 3 persoas máis. 2 por participar activamente na agresión ao home que quedou gravemente ferido e outra por conducir un vehículo que levou por diante o mobiliario do local onde se celebraba a festa. Con estas últimas detencións, en total 15, a policía dá por pechada a investigación dunha liorta mortal en que participaron 100 de persoas. Adiantámoslo en titulares, 4 persoas sentaron hoxe no banco dos acusados da Audiencia Provincial de Ourense por lle baleirar presuntamente a conta bancaria a unha anciá de 92 anos. Todo comezou a consecuencia da venda dun filtro para a auga da villa, aparello que se pode mercar a partir duns 150 euros e que a ela lle custou 2.600. Un aparello como este foi a chave de acceso dos acusados á vivenda de Concepción nunha aldea do Carballiño. A muller de 92 anos, viúva e desvinculada do resto da familia, vivía soa. 2 comerciais chegaron á súa casa con estes filtros para auga que podemos atopar en tenda a partir de algo máis de 100 euros, ao redor de 1.000 os máis sofisticados. Ela pagou 2.580 euros ao contado. O día que retirou o diñeiro para pagar o grifo, o purificador, viron o saldo que tiña, entón, vendo que estaba prácticamente soa, que non tiña apenas relación con ninguén, pois aproveitándose desa soidade, desa vulnerabilidade. Recordemos que é unha persona de 92 anos que xa tiña un deterioro cognitivo. Os 2 comerciais sentan agora no banco dos acusados. A Fiscalía imputalles un delito continuado de estafa, 3 anos de prisión e unha indemnización equivalente ao que supostamente lle roubaron á muller, 33.400 euros. Pero a acusación particular, que representa o fillo da vítima, vai máis alá. Amplía a acusación a outras 2 persoas veciñas da muller e calcula que a cantidade roubada ascende a 70.000 euros. Acompañaron a facer retiradas de diñeiro, incluso pediron unha tarxeta bancaria e despois utilizaron esa tarxeta bancaria e a espaldas da víctima, pois lle levaron bastante diñeiro. Pois cerca de 70.000 euros. Unha das acusadas chegou a un acordo coa Fiscalía e os outros declaranse inocentes. Aseguran que só lle prestaban a Concepción a axuda e o acompañamento que non tiña da súa familia e que os cartos que lles deu foron para os seus propios gastos. Foi un roubo cuantioso que lles contamos a semana pasada. 5 persoas entraran nunha nave municipal de Negreira e levaran a furgoneta tipo pick-up de Protección Civil, un remolque e diverso material. Pois ben, a furgoneta xa apareceu e ben lonxe dali. De seguida lles contamos todos os detalles, aquí, no Galicia Noticias. Libre con cargos, pendente de xuízo e con prohibición de entrar no concello de Ribadeo como medida cautelar. Esa é a resolución xudicial sobre o mozo de 19 anos detido tras ser sorprendido pola Garda Civil cando intentaba incendiar un coche en Ribadeo, despois de queimar outro. A Benemérita considera que é o autor cando menos de 6 delitos de danos por incendio, outro de danos nun establecemento comercial e 3 máis de furto no interior de vehículos. O rapaz xa tiña antecedentes por este tipo de feitos. A montaxe das barracas do San Froilán comezaron xa a provocar restriccións de tráfico en Lugo que se prolongarán ata mediados de outubro. As rúas máis afectadas corresponden á contorna do Parque de Rosalía, onde se vai instalar o recinto feiral. Durante case un mes, as festas do San Froilán condicionarán o tráfico en Lugo. As rúas máis afectadas polas restriccións son as que rodean o céntrico Parque de Rosalía, onde xa non se pode estacionar debido á montaxe das atraccións. Como resultado, para poder aparcar, compre buscar alternativas. É imposible poder moverse por aquí. Entón, pero bueno, é o que hai. Vir 2 persoas, unha quedarse no coche e outra pois facer os recados. Vas para allí reto, prohibido. Para aquí tamén. Por allí tamén vas prohibido porque viene delante, e solo para abajo. Entonces tienes que aparcar por aquí porque si no es que non podes hacer nada. Tens que dar moitas voltas para meterte, pero non te podes meter. É complexo, pero bueno, son as festas patronais e como en todas as cidades, en todos os povos, pois hai que adaptarse, é un período de adaptación e, bueno, eu entendo que tampouco é tan complicado, non? Ás veces é que precisamos o coche para movernos a todas partes e
se temos que aparcar 500 metros máis lonxe, pois aparcamos 500 metros máis lonxe. Ademais do recinto feiral, outro barrio afectado polas limitacións de tráfico é o de Garabolos, onde se instalaron as caravanas dos feirantes. Varias vías foron xa cortadas, o que se suma que hai menos prazas de estacionamento a causa dunha obra. De feito, algúns veciños resultaron multados por aparcar na zona. Aquí non hai sitio, e ao final, antes eu, de feito, cando viñen agora, encontreime ca sorpresa que me dixeron, mira, tes que quitar o coche porque van a multar. Todos os anos se pode aparcar aquí. Aparcaba xente deste edificio e do seguinte, e agora este ano parecer non. Non sei se terá que ver algo ca obra, porque antes, claro, aparcaban dos dous lados e agora non poden. As instalacións que en primeiro lugar se comezaron a montar son as das casetas do polvo que estarán abertas no Parque de Rosalía dende este venres ata o 2 de novembro. O resto dos postos desmontaránse semanas antes, polo que o plan de tráfico pro San Froilán permanecerá activo ata o 16 de outubro. Aparece en Lugo a furgoneta de Protección Civil, roubada hai unha semana en Negreira. Os ladróns abandonárona no polígono do Ceao despois de usala supostamente para cometer outros roubos. Iria. Sí, así é. Esa é a principal sospeita, que a roubaron para despois seguir roubando. Pero xa está de volta na casa e en bo estado esta pick-up de Protección Civil de Negreira, que foi roubada por uns encapuchados hai unha semana nesta nave municipal. Agora, as grabacións das cámaras de videovigilancia e tamén os restos biolóxicos recollidos polos axentes no interior do vehículo fan que a investigación avance rápida e é posible que nas próximas horas se deteña aos culpables. Despois duns días en paradoiro descoñecido, a furgoneta de Protección Civil de Negreira regresa a casa. O propio alcalde encargouse de traela de volta dende Lugo, onde a deixaron abandonada e desvalixada, pero en bo estado para circular. Pois, por sorte, apareceu sin danos cuantiosos nin nada polo estilo, non? Bueno, puseronse en contacto comigo neste caso por parte da Policía Nacional de Lugo, non? De que fora atopada, pois eso, na madrugada do venres, bueno, pois abandonada nunha rúa preto do polígono do Ceao de Lugo, non? Coñécese que os que a roubaron usárona para seguir cometendo roubos e é que nada mellor para non xerar sospeitas ca un vehículo rotulado de Protección Civil. É o que desconfían dende as forzas de corpo de seguridade, non? Que durante esa semana prácticamente pois que o usaran para cometer outros roubos, non? O que non apareceu aínda foi o remolque que os ladróns cargaron con material de iluminación pública e limpeza, un botín valorado en 70.000 euros que agora o Concello recupera parcialmente. Bueno, neses 70.000 euros o valor máis importante, claro, que era o do vehículo, non? Está valorado pois preto dos 41.000 euros, pero lógicamente pois faltanos o remolque que estaba valorado nuns 15.000 euros e pico, xunto con outro material que fomos facendo un inventario ao longo da semana. Non confían en atopar ese material posiblemente vendido xa no mercado negro, pero sí en que apareza o remolque e que os axentes dean cos culpables. Ao parecer, a toma de mostras biolóxicas do vehículo e as cámaras de seguridade deron os seus froitos e a policía podería localizalos nas próximas horas. Un accidente de tráfico rexistrado en Lugo provocou danos importantes no Colexio de Educación Infantil e Primaria de Casás. O condutor dun turismo perdeu o control do vehículo e bateu contra o peche do centro escolar. O Colexio Público de Casás, en Lugo, quedouse en varios metros do seu peche. O motivo foi un accidente de tráfico rexistrado preto da medianoite. Cando circulaba por diante do recinto escolar, ao parecer un condutor indispúxose, perdeu o control do vehículo, montou na beira rúa e acabou impactando a carón da entrada do centro. Por as rodeiras parece ser un coche ou algo que se meteuse contra ele. E menos mal que, según dicen por aí, que foi por a noite, por a tarde-noite, e non había actividade escolar, que senón Dios mío bendito. Pola noite, bueno, non queda nadie aquí, supoño, pero, bueno, é unha desgracia, ao final. Pudo haber habido moito máis repercusión, ao final, que colleron a persona ou algo. Se chega a ser a hora da saída dos nenos ou cando tenemos os nenos, pois que podería suceder? Elementalmente dicen que o condutor foi porque estaba indisposto. Claro, iso é unha cousa que non se pode prever, o sea, é unha cousa imprevisible e pode suceder a calquera. A raíz do acontecido, as familias do medio milleiro de alumnos do colexio queixáronse da velocidade excesiva a que adoitan pasar os coches por esta rúa do barrio lugués da Bella.
Para evitar novos sinistros, reclaman que se tomen medidas. Fan rally aí detrás, collen a rotonda e a toda velocidade, a altas horas da noite e todo. A policía pasa, pero non lles fai moito caso, a verdad. Entonces, pues non sei, non me sorprende, a verdad. Moitos coches aquí veñen a moita velocidade. Entonces, o que se diría coloquialmente, había que poñer máis badés, pois para que reduzcan un pouco a velocidade. Debido á violencia da colisión, o condutor resultou ferido, polo que tivo que ser trasladado nunha ambulancia para recibir a asistencia sanitaria. Hai expectación e unha boa acollida entre os coruñeses pola chegada de Volt, unha plataforma de mobilidade que combina taxis e vehículos de transporte con conductor á cidade herculina. Pola contra, os taxistas expresan o seu rexeitamento e mesmo falan de competencia desleal. Coches como este, de cor verde, comezarán a verse axiña polas rúas da Coruña. Son da plataforma de mobilidade Volt, que chega á cidade herculina para dar servizo aos máis de 250.000 cidadáns e preto de medio millón da súa área metropolitana. E que haya máis alternativas máis baratas está bastante bien. Pareceme ben, porque ademais ahora chamas un taxi e a veces tens que estar media hora esperando. Si tes prisa para ir a un sitio, hai que estar esperando. Últimamente teño que usar moitos taxis e non hai taxis. Esta mañán estive máis de media hora esperando por un taxi. Non sei se isto ben resolver. Na rúa celebran tamén que Volt aterra na cidade cunha frota 100% eléctrica. Se pode evitar o tema da contaminación e todo isto, eu, vamos, encantada. Pero mentres uns aplauden esta nova alternativa de mobilidade, outros amósanse cautelosos ante a polémica que xorde co sector do taxi. Para min, como usuaria, parece unha cousa super práctica. Os taxistas, obviamente, teñen que mirar do seu bolsillo tamén para manter a súa familia, iso é obvio. De cara aos cidadáns é beneficiosa, de cara aos outros profesionais, aí xa non podo opinar. Y tendrían que ser todos igual, los taxistas también tendrían que poder hacer lo mismo que hacen nosotros. Está previsto que o servizo de Volt na Coruña combine taxis locais e vehículos de transporte con condutor dispoñibles a través da súa aplicación con reserva inmediata. E isto amola aos taxistas que acolleron a chegada da plataforma con sorpresa. Sorpresa porque, en primeiro lugar, chegaron cun anuncio de que había taxis que se iban a incorporar a súa xestión. Creemos que é inviable. Cando nos encontramos cun servicio paralelo no que non teñen ningunha limitación nin de precios nin de recollida, poden recoller no Ayuntamiento de Oleiros para ir a Santiago e non teñen ningún impedimento. É unha competencia desleal. Porén, polo momento, na Coruña, o funcionamento destas plataformas de mobilidade non está recollido na ordenanza municipal. A balea que apareceu morta en augas de Aldán está agora varada nunha zona de difícil acceso preto das rochas no Bonde Abaixo, en Bueu. A Coordinadora de Estudos de Mamíferos Mariños, CENMA, traballa para tratar de chegar a ela e trasladala á terra para a realización da necropsia, porén está nun lugar de moi difícil acceso. Trátase dunha balea que pertence á especie alibranca, cunha lonxitude de entre 5 e 6 metros. Se lles gustan os coches patrulla, saiban que teñen unha cita inexcusable en Vigo cunha exposición de coches históricos da Policía Nacional. A mostra enmárcase dentro dos actos polo Día da Policía. Engloba vehículos de diferentes épocas e de todo tipo, dende coches patrulla ata bulldozer ou arietes guindastre. Tamén participan as distintas unidades do Corpo Policial. A mostra foi inaugurada esta mañá e poderase ver no Paseo de Montero Ríos ata o vindeiro 2 de outubro. En Vigo seguimos porque alí investigadores da universidade están a empregar imaxes obtidas a través de drons para coñecer o estado dos nosos recursos pesqueiros. A tecnoloxía permítelles non só observar máis puntos da costa galega, senón tamén interpretar factores determinantes como a influencia do cambio climático, unha información chave para garantir unha actividade pesqueira sostible e rendible. Analizan as poboacións de percebe na costa de Baiona cunha nova aliada, a tecnoloxía. Son investigadores que, mediante algoritmos matemáticos, poden procesar as imaxes obtidas por drons, diferenciar nelas os recursos pesqueiros e analizar o seu estado. Claro, abarcar grandes superficies en toda la costa es casi imposible, entonces tenemos que ir evolucionando y combinar tecnologías modernas con técnicas, vamos a decir, más clásicas, ¿no? Y necesitamos métodos rápidos
de valoración, saber cómo está el recurso, con algoritmos, que se diferencia espectralmente estas especies, con lo cual es prometedor pues para volar con un dron y poder decir, bueno, pues aquí tenemos una cobertura de percebe de tanto, unha cobertura de mejilla de tanto, etc. Ademais de observar o estado dos recursos, traballan para poder interpretar a súa evolución ante factores como o cambio climático. Neste contexto que estamos de cambio climático, de cambios importantes, pues es importante también, aparte de este mapeo, queremos ir a qué pasa cuando hay temperaturas extremas, cómo se está afectando, cómo afecta la fisiología de los organismos, están estresados, no están estresados, crecen más, crecen menos, están en un microhábitat donde hai menos fluctuaciones térmicas. Este método de traballo que xa se empregou no estudo das algas aplícase agora a recursos de grande interese comercial para Galicia, como o percebe ou a cría do mexillón. Os seus resultados serán claves para garantir a súa sostibilidade e rendibilidade.